Boa tarde. O 2 de marzo preguntábamos na Comisión de Medio Rural sobre esta mesma cuestión que traemos hoxe a este pleno. Na resposta dada nesta, o director xeral de Ordenación Forestal falounos de que a situación resolveríase con brevidade, que non sería ninguna cuestión de anos nin de meses. Hoxe, 2 meses e medio despois do debate nesta comisión, as persoas que realizaron os cursos dentro do Plan de Formación Continuada no agro galego seguen sen cobrar, pero ademais seguen sen ter ningún tipo de interlocución por parte desta Consellería. Estes colaboradores propios ou alleos levan sen cobrar polos seus inicios, polos seus servizos dende o inicio do programa, e hai que ter en conta que a data límite de presentación de propostas para o primeiro semestre do 2016 remataba o 31 de xaneiro. É certo que ampliouse posteriormente o plazo ata o 29 de febreiro, pero a realización dos cursos comezou o mes seguinte, polo que falamos de cursos que comezaron en marzo de 2016 e agora, en maio dun ano despois, seguen agardando que a Consellería resolva e se lles abone o que é seu polo traballo que fixeron. Para nós este é un retraso totalmente inaceptable, como dixemos xa na comisión. Entendemos que só pode responder a unha falta de planificación por parte desta Consellería, e traémola tamén hoxe a este pleno porque a resposta que nos deron na comisión para nós foi totalmente insuficiente, non foi clara, e o único que fixeron foi tratar de justificar este retraso con unha especie de excusa, e sobre todo traémola porque os compromisos que se dixeron que se iban a poner en marcha seguen hoxe sen cumprirse, e as persoas que levan un ano agardando por cobrar non lles sirve de nada que nos falen do aumento de solicitudes, do aumento dos cursos realizados. O que lles serviría, que xa solicitamos na comisión e solicitamoslle hoxe a vostede, é unha data, un compromiso firme de cando se van a abonar os cartos que lle deben. Estamos na suposta legislatura do medio rural, palabras do propio presidente Feijóo, pois ben, demóstreno con feitos e non expliquen a que se debe o atraso no pagamento ao persoal docente das persoas que están impartindo estes cursos que son tan imprescindibles para o noso rural, de aptitude empresarial agraria, de usuario de produtos fitosanitarios, de benestar animal, etcétera, etcétera. A que están esperando para axilizar dunha vez por todas este proceso? Queremos que nos expliquen con claridade que medidas tamén van a tomar para que isto non se repita ningún ano máis, pero sobre todo queremos que nos informen de cando se van a efectuar todos os pagos atrasados. Queremos unha data e un compromiso firme e non que quede en todo palabras de con brevidade. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Quinteiro. Resposta da conselleira do Medio Rural. Moi boa tarde, señorías. Presidente, antes de nada quixera